Bueno, boas noites, damas e cabaleiros. Good night, ladies and gentlemen. Boa noite, boa noite. Bueno, benvidos á plataforma cidadá, así mesmo a súa presentación, que se chama Queremos Galego. Plataforma, por outra banda, que non era necesaria. Non era necesaria. Non era precisa. O que pasa é que como sobraban 6.000 euros a xunta, Alberto dixo, mándellos as chavalas, mándellos as chavalas. E Alberto mandou unos, sí. 6.000. 6.000 entre tres. No, 2.000 cada unha. Sí. Somos máis caras que as plingas de Gurta. E máis baratas que as velinas de Berlusconi. Bueno, o caso é que nós estamos aquí, pero bueno, para presentar esta gala que non era necesaria. Non era necesaria. Non, non era precisa. E por que non era necesaria? Porque como está Galicia? Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Non se move. Están apardelados. Non son veganos. Vamos, que non lle explicamos nada. Non lle explicamos, imos ver. Cada vez que algunha de nolas tres que somos as trilingües, Caroline, María a portuguesa e Manoli servidora. Cada vez que unha das tres diga como está Galicia, vostedes teñen que respostar Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. bueno, teñeno claro xa que esta xente moi inteligente é simplemente unha coordinación cerebro-max. A ver, como está Galicia? Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Collas bragas e vamos. De verdade. Anda, pasa pa aí abaixo, explícalle a esta xente, ponos aquí diante, dille como se fai, como se colocan os brazos. É unha cousa sinxela, é unha transición intelectual entre o cerebro e as mans. Por exemplo, este chaval, o primeiro. A ver, chavales pa diante, rapidamente. Por favor, que facer esta fila se xa unha cousa rápida, sinxela, amena, agradable. Ai, Dios mío, como teña que baixar eu, que son a máis loca de todas, por favor, moi ben, moi ben. Quitarlle a carteira, vamos, veña, vamos. Veña funcionando rápido, por favor, a ver. A ver, quedo suave aquí. Vamos a ver. Ai, Dios mío, colocadelle as mans a xente, senón isto non é un desastre. A ver, colocadelle as mans aos chavales. Mira este que barriguiña ten, este que pon nunca máis aí na camiseta. Ai, Dios, me pon louca de todo. A ver, colocadelle ben as mans, de verdad. A ver, ¿estamos preparadas? Preparada. A ver, y hay que moverse dereita, esquerda, nunca no centro, dereita, esquerda. Correcto? Vamos, preparadas, vos tamén o tedes que facer, esa zona de aí, esta do medio, aquela de lá, vale? Veña, unha, dúas e tres, como está Galicia? Vamos a ver. Eu que son unha dama non quero mandar a ninguén ao frente. Non quero humillar a ninguén. Pero aquí hai un chaval que non fixo cada día máis linda, cada día mellor e mellor. E é